Seguimos na mañá de Radio Coiredó, seguimos falando, a nós nos gusta falar. Agora que poñemos o programa, o repetimos pola tarde e pola noite de madrugada, que hai moita xente que escoita a radio de madrugada, e nos gustaba, non? E pola radio de madrugada gusta máis escoitar música ou escoitar voces? Nos parece que escoitar a voz, escoitar opinións, a radio é moito deso, hai programas como mítico Falar por Falar, non? Na cadena SER, que leva facendo eso moitísimos anos. E a nos gusta pois que nos escoiten, e temos moitos programas nos que falamos de cousas, como este Punto en Boca, no que hoxe falamos con Raquel Crespo e con Cristina Ramallo, sempre con convidados. Que tal? Moi bo día, chicas. Bo día, Fran. Hola, buenos días. Pensei que me ibades a cantar tamén para empezar, como ahora tedes Bo día, Fran. Bueno, non sei eu. Como tires do fío, os hai, No, xa, si tiro, xa sei o que teño que aterme despois. De aquí sae o novo a Azúcar Moreno. Prepárense. Ai, por favor. O del outro, cielos. Bueno, hoxe temos, como sempre, un convidado ou convidada especial. Que nos traedes hoxe? Bueno, a quen? esta persoa podría estar perfectamente en Azúcar Moreno e seríamos un trío, o sea, sería maravilloso. A persoa que ven hoxe Iago Espasandín, alias o socio, chamamos así o socio. Me parece que o temos cortado. Fala falo del. Fala que nadie se entera. Non te preocupes que eu mentres falo del. Hacemos Mira, pois mira, xa que o meu socio mentras entra, explico como nos coñecimos e por que nos chamamos socio e socia. O meu socio é de Cabana de Bergantiños, cando chegamos a ESAD, a Escola Superior de Arte Dramática, facendo as probas de acceso, porque ali non entras con nota de corte, senón que fas unhas probas de acceso, como o ser artístico, e xusto nestas probas coincidín con el, tocáronos no mesmo grupo e rimos moitísimo, o sea, empezamos a rir pero moitísimo e foi unha conexión total dende o inicio. O que pasa foi que cando entramos en primeiro de carreira separáronnos o mundo separounos e eu ia en primeiro B, creo. Primeiro B, sí, pode ser, e el en A, imagina. E non volvimos a coincidir realmente ata terceiro, cuarto. Sí que tiñamos relación, éramos amigos como colegas, pero non tanta. En cuarto renació este amor e a partir de aí, entre risas, historias, anécdotas e demais, e como el ten seseo e geada, pois de coñas naceu o socio. Entón, o socio e a socia. Está con nós, non? Hola, Sosi. Sí. Socio! Sí, ahora sí. Estaba contando como nos coñecimos. Pois claro, non hai unha parte da historia, non sei se dixeches verdad, mentira. A ver, coñecéndome ti que crees? Pero bueno. Un pouco de teatro, un pouco dramático, pero así. Que tal, socio? Pois estábamos presentando socio, bueno, Iago, bueno, chamar Iago, veña, como corresponde. Iago, máis eu, nalgo no que coincidimos, dende que nos coñecemos, foi que éramos nenos, o sea, un neno e unha nena de teatro, que se criaron no teatro, cunha cultura de ir ao teatro, con uns pais, unhas nais que levaban para ver teatro, e iso, bueno, medrou en nós, eu creo, con esa enerxía que foi o que conectamos, non? Que era querer comer o mundo, non? Ter moita inspiración no mundo no que nos rodeaba. Socio, contanos ti un pouco como entraches ti no mundo do teatro, que fas agora mesmo, e a partir de aí imos falando. Vale, pois nada, un pouco eso que acabas de decir, non? Que nacín facendo teatro, quero decir, eu non teño a noción de cando empecé a facer teatro, porque todos os recordos que teño na miña vida son facendo teatro, porque é bueno, no cole que iba, en Cabana, Cepilla Revoltas, vou non nombrar porque estou moi orgulloso donde estudiei, os profesores que tive en ese cole, pois claro, empezabas con 3 aniños en educación infantil e xa tiñas teatro, non? Entón, claro, pois que o Concello che puxas unha profesora que viñera ao cole a darche teatro, pois ainda que foran unhas pouquiñas horas, pois todos picábamos un pouquiño, non? Un pouco aperitivo, e os que ao mellor nos sentíamos máis a gusto con ese traballo, con esa actividade, pois fomos facendo un pouquiño máis. Eu cheguei a un punto, despois non, evidentemente infantil non e tal, pero cando cheguei á primaria, eu había en algún curso de primaria, cuarto, quinto, non recordo moi ben, que eu iba a teatro todos os días da semana. É dicir, eu iba co grupo dos nenos de 7 anos, cos de 8, cos de 9, cos de 10, incluso chegaba esos viernes, iba con nenos da ESO, incluso, estando ao mellor en quinto, sexto de primaria, xa iba a teatro cos da ESO, primeiro porque me gustaba, e segundo porque eso, dedicaba o meu tempo a eso, ao mellor outras actividades extraescolares, pois iba, pois o que sei,
ajedrez, patinaje, cousas ao mellor que tamén me interesaban, pero o teatro era, non podo deixalo, non? Incluso despois iban pasando os anos e pois no instituto e tal, pois hai máis horas que estudiar, non é como en primaria e tal, e eu recordo dicirlle a meus pais, desapuntádeme de todo, pero de teatro, por favor, non me desapuntedes. O sea, non me importaba o resto, era como, bueno, pois hai que deixar unha actividade porque hai que dedicar máis horas aos libros, pois vale, pero o teatro non deixalo, e levo eso desde neno facendo teatro, sentíame realizado, gustábame, sentíame a gusto no escenario, ensayando, e facendo eso, e non deixei de facelo, quero dicir, foi como, vale, é que non quero deixar de facer isto. Entón, bueno, sí que é verdad que tamén sempre me gusta moito, a veces teño falado contigo, Raquel, de que eu creo que me gusta tanto ver o teatro como facelo, moitas veces pasa ao revés, non? A xente gustalle ou actuar, ou interpretar, ou xogar ao teatro, pero ir ver ao mellor non lle interesa tanto. A min gustame, creo que tanto velo, incluso máis, que a facelo, que a veces é algo curioso, non? Pero isto é super importante, porque moitas veces acontece que no teatro, cando ti falas con compañeiros de escena e demais, pasa que viches esta peza? Non podía. Por que? Traballaba. Onde? No teatro. Entón, ou non podías, ou, sabes, porque é verdade que hai moita tendencia a non poder ver por tema de horarios. E o socio é un fiel espectador. O sea, peza que sae, peza que de repente eso se di, tes que vela. Ou, bueno, pero hai que vela. Para ben e para mal sempre hai que vela. E iso realmente é o que che fai crecer como profesional, non? Porque aprendendo, o sea, mirando, vendo é como máis aprende para ben e para mal, do que está ben feito e do que non. Para min esa parte, creo que hai un punto que a veces sona moi pedagógico, moi profesor, non? Que a veces temos esa tendencia, tanto ti, Raquel, como eu, pola parte que nos corresponde de dar clase e tal, pero sí que é verdad que a veces tamén por conocer códigos, quero decir, a veces pasa moito que imagínate, pois nós aprendemos a facer teatro pois dunha maneira ou a traballar dunha maneira no escenario e de repente, pois eso, ten pasado, non, compañeiros de, foches ver esta peza, ir vela e dicirme, pero isto non é así ou isto non é andando, como, bueno, non é, ou a mellor sí, quero dicir, a veces hai que ver tamén os códigos de traballo de outra xente e tamén ver e aprender, despois podes te quedar con eles ou non, pero, por exemplo, pois eso, hai pois ti vas ver unha peza, non sei, dunha xente que pois, estudiou teatro, aprendiu a facer teatro, aprendiu este oficio pois, noutro entorno, con outros profesores, con outra xente, e teñen unha maneira de traballar que ao mellor non é a túa, ou non é 100% a túa, ou os códigos non son os mesmos, pero podes aprender ou ver como é, e dicir, vale, pois mira, non encaixo con isto, ou non creo que debo facer as cousas de outra maneira, pero polo menos velo, entendelo e saber que existe, saber que está aí, non? Entonces, a min gustar, sí, gustame dicir, vou porque me gusta e tamén porque creo que se debe facer. Evidentemente, cando hai tempo, reconozo que en algún punto da miña vida de estar un pouco desbordado de traballo, sexa, ao mellor non tanto de teatro, pero de outros traballos que tens que ter para poder vivir en general na vida, pero isto é importante, pues, claro, pero tens que, pois eso, intentar, estuve en un mes traballando fora e sin un solo día libre ou tal, bueno, pero despois cando podes, ir ver ou estar pendiente do que sae, pero porque me gusta, quer decir, tampouco a veces eu teño tido unha época da miña vida que parece que era como unha obligación, non? E unha obligación tamén dos demais, e non, non unha obligación de nada, o sea, cada un é moi libre de facer o que queira, pero bueno, para mí sí que é importante ir ver o que hai, que se está facendo e entender o que se está facendo. Pois mira, socio, temos aquí tamén a Cris, Cristina Ramallo, que coincidichedes nun... Creo que coincidimos, a ver si te acuerdas, en el curso de clown con David Larible, ¿puede ser? Sí, bueno, fixen ese curso, xa non sei con quen, o sea, sei con quen coincidín máis ou menos, claro, pero en sí. el curso de clown hicimos en algún momento, creo que bueno, fue la única vez que vino David por aquí, así que creo que coincidimos en aquel momento, no sé si te acuerdas, pero bueno, sí. Y la pregunta que te quería hacer tenía que ver con eso, ¿no? Si hay en esa mirada de por un lado el yago espectador y por otro lado también el yago profesional, en un momento de eso de que te podés despojar del profesional que observa, ¿no? Decir, bueno, ahora sí que disfruto. O en el momento hay una parte de disfrute en esa parte de cuando vas a mirar. Sí, totalmente. Eu creo que esa parte de el profesional, moi entre comillas, que mira, eu penso que abandonei a primeira semana de escola, que estás un pouco co subidón de estoy estudiando teatro e quero ver e analizar e aprender e eu he visto isto e tal. Sí, abandónase rápido, abandónase moi rápido, é dicir, vou para disfrutarlo, para ver que me dan, pues eso, a lo mejor pues me quieren
hacer llorar, pues voy a llorar con vosotros, si lo conseguís, pues adelante. Y o socio é chorón, é chorón. Bueno, pero quen dicho llorar de rir tamén, non? Pero bueno, pero eu son de entregarme, eu como espectador sou entregome e sei o que, porque sei o que é estar aí e axudarlle o máximo posible ao traballo do artista que está aí, pero igual que si vou ver, pues eso, teatro, ou vou a ver un concierto, ou vou a ver, quero decir, voume entregar e vou intentar ser o máis respetuoso posible co seu traballo, non en todos os sentidos, pero si, eu despójome rápido, eu vou para disfrutar e para mirar e analizar e tal, teño tempo, como vengo a disfrutar, si tengo que venir a trabajar, paso. ¿Y qué anda ocupando tu tiempo ahora así creativo, tu alma así inquieta por estos días? Pois estes días a alma creativa está un pouco parada porque acabo de vir de Navidad de casi 50 funcións. Opa. E entonces estou un pouco desconectado da alma creativa. Pero no, sí, ahora nestes momentos, pues nada, organizando un pouquiño todo o que vai vir deste ano, pois eso, sobre todo no que máis fago, que son contacontos e cousas de formato pequeniño, e está aí un pouco a parte artística de retomar un pouquiño todo eso, pero estes días a verdad está un pouco dormida a parte artística, pero bueno, está descansando, ¿no? Impuestamente dormida, está obligada. Le tocaba descansar un poco también. Cuenta lo anterior, ¿qué fue lo que hiciste? ¿De dónde ves, socio, este mes? Eso. Nada, veño de facer a Navidad no Circo de Nadal de Vigo e nada, interpretaba a un elfo que, bueno, pois como pasa en casi todas as historias de Navidad, se no cine, no teatro ou este xénero de Nadal que tanto encaixa para todo o mundo nesta época, pois nada, que interpretei o elfo de Navidad que, bueno, tiña aí unhas dudas coa Navidad, coas ganas da Navidad, co seu espírito navideño, con que, bueno, era un pouco, consideraba que era un pouco desastre e que non encaixaba pois cos demais elfos nin con todo eso, e bueno, fai un viaxe aí con unha nena, con Joana, que é unha nena muda, e entre os dous, pois, bueno, teñen que recuperar un pouco esa misión de recuperar un pouco a Navidad e tamén a recupera el pouquinho a pouco con personaxes que van aparecendo polo camiño e tal, e nada, interpretei ese personaxe no espectáculo de Viaxe a Polaris, que se titulaba Viaxe a Polaris, no Circo de Nadal de Vigo. Oh, que lindo. E mira, recollendo o tema non só de circo, porque o circo eu creo que pode entrar dentro do que quero falar eu agora, que son as nosas visitas teatralizadas, non? Do que é o teatro, o teatro é vivo, non? É unha arte viva, e o espectador vai, e aquí o agora, vive o momento e todo isto, pero hai teatro que está máis vivo que a outro, e que ten o actor e a actriz en completa acción, non? Que creo que a mí me interesaba falar hoxe disto porque o socio máis eu facemos visitas teatralizadas en diferentes puntos, pois ata agora estivemos sempre en Buño, no museo de Olería, tamén estivemos en Moeche, estivemos en Santo André de Teixido, e cando enfrentas unha visita teatralizada como as que facemos nós, que sempre que empezamos a crear algo dicimos, bueno, cal é o papel do público nisto? Asumes que vas crear unha peza que vai ter os espectadores como unha personaxe máis, porque a non sei como nos gusta crear, non? Que o espectador non sexa simplemente un espectador que ve punto, senón que participa, non? É un teatro participativo, inmersivo. Entón, socio, imos falar disto. Como de complicado ou como pode chegar a aprender un actor neste tipo de situacións, ou actriz? A ver, eu creo que primeiro saber os códigos, quero decir, o código do teatro, o uso a italiana, pois hai ou é pero, ou son varios tamén, porque na miña cabeza vexo varios, porque non é o mismo traballar nun auditorio a mellor común que traballar a mellor nun tipo máis salón de actos, ou traballar nun teatro enorme, moi grande, e xa solamente mira, en como ven o público, a actitude do público, o chip que pon para vir ver o espectáculo xa é un punto moi importante, e no espectáculo sexa o mesmo. E nas teatralizadas hai que ter varias cousas en conta. Tal como planteamos nós, pois ao mellor, o primeiro de todo, o espacio como tiñamos, por poñer un exemplo en Buño, non ten nada que ver con facer San Andrés de Teixido, ti sábelo. Bueno, que aí eu ia vestida de... Claro, eu ia de renacentista, pero as miñas bragas non estaban preparadas para ser renacentistas, e non contábamos co vento.
Iso foi unha aventura diferente. Entón, claro, xa estás nunha visita teatralizada que é totalmente diferente. Eu cando as fago eu solo, cando eu teño, por exemplo, o Castro de Borneiro son eu só, ou algunha outra, eu que sei, cando facía o da Titania S.A. e todo isto, era eu só, entón xa o espacio condicionache a maior parte do teu traballo e o resto de como ti o planteas. Se o planteas como hai moitas por aí, que eu teño visto algunha pois pola zona das Castillas e tal, que é como pois como unha especie de presentador ou maestro de ceremonias que conta e algo e te leva e tal, pois xa é un concepto, e despois ter algo como planteamos nós, que é como se fose unha peza de teatro nun espacio que fai que a escenografía sexa real e ao mesmo tempo meter ao público de diferentes maneiras, xa é outro chip totalmente distinto. É dicir, hai tantas variables que che condicionan tantas cousas que, pero sí, hai que ter enganchado ao público, hai que manejalo, hai no que levar onde ti queres, tens que controlar un montón de cousas que non dependen de ti, que é, pois eso, que se van non a despistar, pero sí que é verdad que hai un montón de estímulos alrededor que non dependen de ti, entonces ti vas ter que intentar capealos o mellor posible. Entón é complicado, é dicir, se estás sentado nunha sala nunhas butacas, me poden quitar o móvil e poñerse a mirar o móvil, evidentemente, pero é máis complicado, non? Ali de repente hai estímulos, ruídos, cousas que che van cambiando o teu traballo, o que eles queiran atender ou non, son moitas variables e hai que ter todo moi atado, moi manejado e eu penso que te pon, vamos, o sea, en alerta e vamos, sí, como actor estás con todos os chips encendidos, o sea, recomendo yo a todo o mundo, sobre todo se está empezando, porque é un callo maravilloso. Pues, que con iso faz, vamos. Yo fui a verlos a Moeche con mi sobrino y tengo ahí como una anécdota, no me olvido más, que claro, en un momento la reina se pierde, que es Raquel, y tú la buscabas, ¿no? Por todos lados y en eso grita mi sobrino, está allí, como avisándote dónde estaba la reina que buscabas, ¿no? Es que fue algo impresionante porque estaba tan metido en la historia y tú buscabas la reina, buscabas y el niño, ahí está, y viene, ¿no? Fue una cosa como, claro, estábamos todos metidísimos con el rey que estaba perdido buscando a la reina alrededor del castillo. O sea que es algo precioso, ¿no? Ver que el niño se había también metido en la historia, es una cosa muy bonita, muy bonita. Ademais, Sosi, o sea, entre ti e máis eu, claro, aparte hai moita confianza, pero hai días malos, quero dicir, hai días onde ti notas que a enerxía non vai, que o público ás veces non e ti tes que levar unha enerxía igualmente que o teu peor día non sexa malo, sabe, que sexa bo. Sí. Pero sí, ademais que ti, por exemplo, estás, eso, eu penso que nunha función máis ao uso, pois non tes un bo día e fala e punto, sabes? Como que non estés, fala e punto non, como que podes ir máis á parte técnica. Claro. E si tiras de técnica, pois faz o teu traballo limpio e xa está. Aí depende moito de como teñas o día, igual que se traballas de cara ao público, pois a mellor un día que tes moi bo, pois aínda que che veña a mellor un cliente complicado ou algo difícil, pois solucionalo moito mellor que se tes un día, Piloto automático, lo que vendría a ser, ¿no? En el avión. Sí. Claro, entonces tes aí un día máis tal, pero sí, tes que tirar e non tes un bo día polo que sea, o que pasa en todos os traballos, pero no noso pues, é un pouquiño distinto porque, bueno, pues, o público non ten que pagalo. Recollendo un pouco, ¿no? O que di Cris, non? Que nos falaba do seu sobrino. Normalmente quedamos moito é moi importante o que pensa o espectador, o que vive o espectador da peza e demais. Pero cando un teatro neste sentido tan vivo, que aínda outro día cuns alumnos que estamos preparando unha peza de teatro tamén inmersiva onde o espectador ten un proxecto tal, me dicían, pues isto é chunguísimo. E digo, claro que é chunguísimo. E dicen, pero é impro. E dices, non é impro. Aquí está todo marcado. O tema é que ti tes que ter as ferramentas moi traballadas para poder chegar a facer impro no caso de que sexa necesario saber levar, non? Entón, claro, falando disto e recollendo que di Cris, como vivía o seu sobrino toda esta situación? Vale, pregunto eu. Pois o sobrinho lembra deste momento. Hai moita xente que aínda hoxendía, sen broma, que di Pedro, que lembra esa frase, non? E que rimos con isto. Pero que lembran os actores e as actrices? Anécdotas, non? Peores momentos, pero que hoxendía dos que podemos rir. Algúnha cousa que lembres ti que pasara nalgúnha visita ou nalgúnha peza que ti fixeras que digas, e que isto foi momento de caderno de bitácora? Sí, a ver, moitos, o sea, recordo o noso estreno de San Andrés de Teixido que foi, bueno, Raquel colleume da man, metafóricamente,
e levoume durante todo o espectáculo e tamén metafóricamente fixo o seu texto, o meu, interpretou a miña parte, a súa, que quedou fixo en o traballo branco. dos dous, por decirlo de alguma maneira, eu deixeime levar para que a miña frustración e a miña mente intentar aguantar a hora que duraba a función, e cando terminamos foi como, en que momento? O sea, Iso foi boísimo porque empezamos e os 10 minutos de empezar o socio dixo como vou exagerar un pouco, socio, pero dixo eu que sei, unha das últimas frases da obra e me mira di a frase digo no. E aí foi, pero bueno, aí o momento do foi, cura. a ver, hai que matizar que foi a locura porque tuveramos nese mismo verano, nesas semanas, 2 semanas, tuveramos 2 estrenos e un reestreno, non? O sea, retomáramos a peza do ano anterior. Entonces o meu cerebro de memoria de texto, claro, máis interpretativa, máis ensayos, máis vivir en general e respirar, dixo hasta aquí. claro, Que foi claro. boísimo. Ademais, aí nos saír onde estábamos? Que era o adro, non? Da igrexa. O Sí. primeiro día e saír ao cura a gritarnos, porque aí foi unha mala xestión por parte... Perdón, Concello de Cedeira, se nos estás a escoitar. pero No, como para non... nada. No, para nada. Pero... Pues no, fuera, pues simplemente ela tiña todo a decir, a chica unha maravilla. Sí, o que pasa foi que... Como ela unha maravilla, tiña todo organizado, todo preparado, pero bueno, o señor sacerdote decidiu que non, que daba igual o que tiñan falado e organizado e preparado, que non, que non. Nos éramos como... E o pobre ayuntamiento pedíndonos perdón 2 semanas seguidas. Pobres. Como non houve problema porque a xente pasou igual super ben e movémonos e tal, Pero e foi como incluso foi máis boísimo. anécdota, pero bueno. Nos estábamos de fantasmas, ali no limbo, na que levábamos a todo o mundo que tiñamos que decidir si podían avanzar ou non, e de repente, pero empezou e sae o sacerdote. Fora de mi igrexa. Opa, E metímolo na peza. Plan, él manda, vimos todos. E mentras tanto, claro, ti sigues interpretando. Eu me lembro claro, perfectamente. hai que parar, claro. Eu lembro de mirar o socio, os dous con cara pero de verdad, brancos de verdade, fantasmas, mirándonos en plan... E agora que hacemos? Claro, que nervios. E que claro. ninguén note, de feito, ti lembras, eu creo que foi a única vez, Sosi, que nos intentaron dar cartos despois, rollo, que a xente viña como dar propinas, no, que cobramos todo. E eles, no, pero es que, de verdad, despois disto tens que tomar algo. Sí, porque además pensas, como que opinión vai ter o público de que queda, sabes, queda coxa o espectáculo, queda como en vez de ter todo, e además eu agora non, que aprendín co tempo, non, que sei que non todo, pero eu co traballo son moi cuadriculado, Raquel Sabio. son moi exacto con todo, quero que todo este moi limpio, moi colocado, moi organizado, que vaya todo como un reloj suizo, clac, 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 e a veces non sale así, agora xa me acostumbrei, xa me relajei e vivo moito mellor, a verdad. Para non pasar nervios, claro. Pero diste, que rabia, non? Que quede eso. Pero bueno, a xente moi agradecida, ríndose ainda moito máis e moi agradecida, porque ao final nos aplausos notabas como dicindo gracias, e diste, bueno, pues gracias a vos por... De feito, tivemos moita xente que pensaba que era parte da peza. Que ata que acabou a peza non se decatou de que o sacerdote non era actor. E tamén nos están pasado de xente que non sabía que era unha peza de teatro. Ai, sí, é verdade. Ai, conta. Ai, sí. Mira, a última anécdota, que ademais estamos quedando sen tempo, pero conta iso, que iso foi boísimo. Isto é... Nada, estábamos actuando en Buño e é verdade que a primeira peza do primeiro ano pues xa é moi teatralmente, o sea, vese moi teatral, estamos vestidos dos anos 40 e hai como un clic de empieza el espectáculo, non? Pero na peza do ano seguinte que fixamos nova, pois non había esa transición. Ata pasados 15-20 minutos. Eu estaba vestido, sí, eu estaba vestido de calle, estaba vestido normal e Raquel tamén, e tiñamos como unha pequena discusión que eran os personajes. E ao primeiro día houve como Raquel estaba como moi, o personaje como moi pedante, moi meténdose comigo, meténdose co meu traballo de guía, suposto guía do museo, pois unha señora estaba ali co seu marido e cabriouse toda e dixolle, déjala que lo cuente ella, se sabe tanto que lo cuente ella e tal. E o marido diciéndolle, no, es todo preparado, es una obra de teatro, no sé qué, cállate, sí. tal. E entonces era como, bueno, pues nada, eu mirando para Raquel con ollos de, hazlo más teatral, interpreta más. E de repente, no. Vamos a exagerar los movimientos, claro, porque de repente a xente era como que
Que E ademais, había xente que estaba pillando e outra que non. E foi como, vale, como facemos ahora? Damos un chip de empieza o espectáculo ou tiramos que aparte de que... Claro, pero a maior pasaban moitas veces, que pasaban 10 minutos e a xente andaba un pouco desorientada de é verdad, é teatro, que está pasando? mira, lembro dun chico nesa mesma peza, eu non sei se ti te lembras. Claro, empezaba todo moi normal, como habitual, iso a xente pensaba que ás veces dudaba se era real ou non, tal, pero pasounos con un chico que eu que estou convencida de que el pensou, bueno, esta tipa é tonta do cu, sabes, está aquí molestando o guía, non dá empezado, caesme fatal, eu creo que era o que lle inspiraba, e que ata que de repente viaxamos no tempo, porque hai viaxes no tempo, o cambio de roupa, tal, non sei que, cando no momento no que apareceu a maxia, ti non sei se te lembras, socio, pasou cabreado toda a peza, porque notábase que como que lle fastidiara caer no truco, sabes? O engaño, sí, fastidio yo engaño. E iso nunca soe pasar, a xente un momento cae, ri, pero ese lembro perfectamente porque notei moitísimo que o público, ese chico estaba súper enfadado conmigo, neste caso. Sí, e era como, bueno, pois que lle vas facer? En plan, vivir este traballo, sabes? E disfrutar, por eso é importante ao final ese contacto que eu sempre che digo co público e tal, para recibir tamén un feedback e sobre todo para, pues de repente hubo unha situación desas como, vale, eres la actriz, eres el personaje, eres el actor, eres tal, vale, e conocer un pouco as dúas partes, non? Porque sempre faz unha parte máis humana. Sí, totalmente. Exacto. Pois mira, Sosi, para despedirnos, porque xa vai ser hora, bueno, non sei, Cris, se queres preguntar algo máis ou... Para mí está muy bien. Creo que estamos de tiempo. Vamos bien, bien, ¿no? sí, pois mira, Estamos aí. Vale. só unha cousiña, Sosi, porque ti e máis eu iso, que nos criamos no teatro dende nenos, que pensas agora, non? De diferencia, véndote a ti agora maior, adulto, non? Vendo o teatro dende outro punto de vista, porque eu son fiel defensora das escolas de teatro, da infancia, do teatro, dende o teatro social, de facer teatro. En que punto, non? Te atopas ti agora mesmo, que consello pois lle darías a un mini Iago Espasandín que está nunha escola facendo teatro e que soña, non? Con ser actor. Pois que siga peleando, que siga traballando e que o disfrute, quero dicir, non... A veces chegamos en algún punto, en algún momento, que nos pode nos pasar a todos, que en vez de disfrutar esta profesión sufrímola, e porque a veces é demasiado emocional ou bueno, a veces tamén é complicada, pero nada, que siga disfrutando, que siga disfrutando do que sinte no seu xogo ou no seu traballo, como lle queira chamar, un xogo, traballo, dame igual a palabra, a que máis cómodo lle sea, pero que o disfrute, que o viva, que o siga traballando, que se preocupe por aprender, que eu penso que é super importante, e nada, o sea, que non lle dé moitas voltas, que non o pense demasiado, que siga disfrutando, se lle gusta que o faga e que aproveite esa oportunidade que ten de aprender e que aproveite moito, aproveitar moito poder aprender. Iso hai que aproveitalo sempre, este traballo, porque a veces sí que é verdad que, pero pásanos a todos en todos os traballos, xa moitas veces temos un punto onde nos cansamos, creo que xa aprendí suficiente, non? Parece que non o dis, pero na túa cabeza a veces como dame vagancia, non, vamos a aproveitar o máximo posible esta clase ou este exercicio ou este xogo para poder aprender a que me queda e facerse preguntas e nada, que o disfrute e que non nos sufra. Pois esperemos que os Iagos do futuro escoiten o Iago do presente. Y que el Iago del presente también se aplique el consejo. Eso también. Eso, a todos nós. Ahí. Sí. En eso estoy. Genial. Que guai. Jo, socio, pois moitísimas grazas por estar hoxe con nós. Que bonito. Muchas gracias, Sí, Iago. de verdade. Gracias a vos. Esta persoa, a Gracias xente que nos está a escoitar, esta persoa é maravillosa en todos os aspectos. Sí, totalmente. Así estamos. Bueno, Ti tamén, socio, ti tamén. Fran, temos que darlle punto. No sé si puede dar un Instagram o algo para sí. que lo sigan, ¿no? Eso. Eso es Que interesante. chiste máis bo, o No. que non se move en redes sociais. Estás falando cun No troglodita. se mueve, no se mueve, vale, fenomenal. Son un pouco anti-redes sociales. Vale. pero Eu tamén, poden Iago. seguir no te- Acá tenemos sí. otro, tenemos Eu otro tamén, socio. eu estou calado, pero aquí teño que saltar, non son moi partidario de... Son troglodita tamén. Vale, Moi vale. ben, pois consello. seguídenos no teatro, nos escenarios, no teatro que nos inventemos nós, que ao mellor é Ahí está. pois un museo, Ahí te encuentra la un gente, vale. castillo,
Ti vai a museos a ver se topas a Llagos Pasandín, ¿no? A ver si lo encuentran. ¿Cómo sería buscando a Llagos Pasandín? Buscando a Buscando a Wally, buscando al socio. Buscando al socio. Sería Qué lindo genial. para una comedia, qué lindo título. Sería Venga. genial. Bueno, pues Sosi, moito amor de corazón, que vaya moi ben, que nos vémonos no teatro, que é onde hai que verse. Exactamente. Efectivamente, moitas gracias polo vosso traballo, moitas gracias. Gracias a ti. Que guai. Bueno, que? Rematamos ou que? 1, 2, 3 e... Punto en boca. Hai que facer Que armonías. te pasa alguna voz ou que? Te duele algo? El final me lo estropeó. Vamos a poñer o punto en boca, sí, Nada, sí. nada, o seguinte día... Será mellor, Hai que será practicar, mellor. non, sin practicar. Claro, no, si seguía. Sin practicar, xa, bueno, xa, entonces xa, que sexa o que Deus queira. Casi o mellor momento de deixalo. Vamos a poñer o punto en boca antes de que sigan cantando as nosas compañeiras aquí en Radio Culleredo. Ata semana que ven. Esta semana que ven, Fran. Chao.